Bueno, moi bo día, distinguidas señoras e señoras. Benvidos a este Salón de Plenos da Diputación de Ourense para esta xuntanza do Consello Termal Ourensán. En primeiro lugar, teño que disculpar a non presencia en este acto que lle gustaría estar do presidente da Diputación de Ourense, pero que o venres último, ese martes, e unha vez xa estando convocada este Consello, pois tivo que ir a estar en estes momentos en unha reunión de presidentes de Diputación en Madrid. Por lo tanto, me corresponde a min, como vicepresidente, pois darvos a benvida a este salón de plenos. Como todos sabedes, porque senón todos a maioría estivestes presentes, despois da sesión constitutiva da Rede Provincial de Consellos Termais, contemplada, como non, do Plan de Mandato 72-73, o xoves 29 de agosto, creo que foi, o xoves 29 de agosto, coa presencia do Conselleiro de Economía, Emprego e Industria, Francisco Conde. Moitas gracias, conselleiro. Hoxe, 24 de setembro, estamos convocados a esta xuntanza do Consello Termal Ourensán cun obxectivo claro. O obxectivo cal é o de expoñer as liñas básicas do proxecto de lei de augas termais con fins lúdicos. Creo que o dixen ben, presidente, conselleiro, porque ademais choín dicir a hora da roda de prensa que estivemos na entrada. Nos acompaña tamén, a parte do conselleiro, Mario Crecente. Mario Crecente, gracias Mario, director técnico do Plan Termal. Unha vez dito isto, é como as vontades débiles se traducen en discursos ou en palabras e as fuertes se traducen en actos e en traballo, vamos a empezar co traballo. E, por lo tanto, doulle a palabra e empezo o conselleiro, non? Paco, cando pasa. Moi ben, pois moitísimas gracias ao vicepresidente da Diputación por termos invitado tanto ao director xeral de Enerxía e Minas que nos acompaña, como a mí mesmo, precisamente para poder compartir con este Consello Termal Ourensán pois unha iniciativa que é unha iniciativa do conxunto do sector, que era unha iniciativa que entendíamos que era necesaria, sobre todo para completar o mapa termal de Galicia dende o punto de vista normativo e dende o punto de vista das diferentes iniciativas que se están promovendo e, lóxicamente, pois, para nós é unha honra poder compartir con este Consello Termal pois este texto e, lóxicamente, pois, abrir un debate polas aportacións que os diferentes membros podan realizar. Eu agradezo a presencia lóxicamente de todos os membros, tanto os alcaldes, da presidenta da Confederación de Empresarios de Ourense, lóxicamente hoxe de unha forma especial pois a Asociación de Balnearios de Galicia e tamén as propias universidades co rector da Universidade de Vigo que nos acompaña, non? Sabedes que este é un texto que levamos traballando moito tempo. Foi un texto que dende a Xunta de Galicia intentamos consensuar co sector e, polo tanto, intentar responder ás diferentes sensibilidades que tiña esta normativa, pero parecíanos que era indispensable pois, ter este texto que poidera vertebrar pois, o sector termal e, sobre todo, que poidera permitir que o mapa termal de Galicia se poidera completar. Tiñamos unha normativa a 595 precisamente para a regulación dos balnearios, pero parecía non, hai unha realidade que lóxicamente tiña sentido que poidéramos completar, sobre todo sabendo que o sector termal é un sector esencial e a preservación do recurso pois era un dos elementos absolutamente, como decía, determinantes. O proxecto de lei se presentou no Parlamento o pasado 1 de agosto e, polo tanto, estamos no trámite parlamentario, un trámite que está aberto, lóxicamente, a novas aportacións no caso de que se poideran identificar unha mellora do texto neste trámite parlamentario. Entendemos que é un texto pioneiro pola regulación que está recollendo e, sobre todo, como decía, buscando obxectivos moi concretos. Primeiro,
velar pola seguridade e a higiene dos aproveitamentos das aguas termais. Este era seguramente un dos elementos que son máis determinantes e que justifican o desenvolvemento deste texto, pero, lóxicamente, tamén garantir a sostenibilidade medioambiental e a integridade patrimonial, e, polo tanto, ter nesta lei pois un elemento complementario. A lei diferencia dous tipos de infraestructuras, o que se van a denominar espacios termais de uso lúdico e as piscinas termais, no? Depende se o espacio é máis amplio ou non, pois estarán regulados estes espazos termais e as piscinas. Haberá que, lóxicamente, cumplir a normativa dende o punto de vista sanitario, e hai unha tramitación na cual, lóxicamente, os concellos terán un papel tamén importante na súa tramitación, no? Na pasada reunión houve algunha pregunta que houve agora nestes momentos a completar, sobre todo non só para os alcaldes, senón tamén para o resto dos membros do Consello Termal. Sobre todo estaban establecidos sobre si se podía desenvolver un espazo termal ou unha piscina termal nun espazo distinto a propia surxencia. Non sei se recordades que eso se planteou na reunión. A resposta é positiva, poderase facer sempre e cuando se garanta o mantemento da calidade das augas. É dicir, sempre e cuando levar a auga dende a surxencia a piscina ou espazo termal pois non afecte a propia calidade das augas, no? Este era un elemento, xa digo, que surxiu na última reunión e que hoxe aclaramos para que non haxa ningún tipo de dúbidas. E outro elemento que tamén concentrou o debate na reunión que refería o vicepresidente da Diputación na constitución da rede termal da rede de concellos termais era o cumprimento do reglamento sanitario, no? Hai unha serie de, sobre todo, aclaracións sobre a calidade das augas e sobre o recipiente, vamos a chamalo recipiente, no? Ou envase, ou como querades chamalo, que é onde se deposita auga. Entón, estamos traballando para aclarar o texto normativo. Estamos traballando nunha emenda que simplemente aclaralo, no? E que vai, digamos que non temos o texto da emenda porque o estamos traballando para que, digamos, os concellos sexades os responsables no que sería a regulación e o cumprimento da normativa sobre o propio recipiente, e que Sanidade solo entre a controlar o reglamento, o sea, o cumplimento da calidade sanitaria da agua. O sea, que solo entre Sanidade no control da calidade da agua. Está aquí o director xeral, estamos traballando con Sanidade un pouco para que quede na lei de forma máis concreta e de forma máis precisa, para que non haxa ningún tipo de problema despois na aplicación deste reglamento de piscinas, que é o que se regula na propia lei. Bueno, vamos a intentar nas semanas que nos quedan de poder traballar nesa emenda. Se hai algún tipo de aportación, sobre todo por parte dos alcaldes, pois será ben recibida, por suposto, e, por lo tanto, todo o que vaya nesa dirección pois creo que é positiva, no? E o último elemento o que me vou a referir é outro elemento da lei que é importante, que lóxicamente quedan protegidos todos os perímetros de protección dos balnearios. Por tanto, sobre eso non hai ningún tipo de dúbida, e, polo tanto, tan solo se poderán desenvolver surxencias naturais, en ningún caso artificiais. En ningún caso se poderán tocar os perímetros de protección dos balnearios. E outra dúbida que surxiu na última reunión
era si sobre unhas urxencias se podía, digamos, actuar para facer máis grande o recipiente. A resposta volve a ser positiva sempre e cuando non este dentro dos límites de protección dos balnearios. É dicir, que se pode digamos intentar ampliar ese recipiente para que poda surgir máis auga, pero eso non se podrá hacer dentro dos límites de protección artificial, porque eso é o que protexe a propia lei, non? Bueno, son tres temas que surxiron na última reunión. Aproveito para aclarar e sobre todo para invitar os membros do Consello Termal de Ourense a que nos trasladedes calquer tipo de iniciativa que entendades que pode mellorar o texto. É dicir, non é un texto que estea pechado, está presentado no Parlamento, está na súa tramitación e, polo tanto, se hai capacidade de mellora, o faremos, non? Este, fundamentalmente, o contido. Nos desenvolveremos esta lei lóxicamente en colaboración coa Consellería de Cultura e Turismo. Acompáñanos a directora xeral tamén de Turismo, e aí xa digo que haberá unha señalética específica e diferenciada para os espazos termais e para as piscinas termais. Traballaremos, polo tanto, tamén na parte de información ao consumidor, e haberá esa señalética diferenciada. E a partir de aí a nosa visión, a visión da Xunta de Galicia, pois é simplemente intentar ser útiles no desenvolvemento do sector termal en Galicia con esta normativa, e que, polo tanto, poidamos completar un mapa termal que traslade garantías aos usuarios e que, ao mesmo tempo, permita o desenvolvemento das diferentes iniciativas. Sabedes que a lei regula tamén dunha forma específica e pioneira, pois que os que poderán desenvolver este tipo de iniciativas son os titulares dos terrenos. Os titulares dos terrenos, xa se sean públicos, xa se sean privados, pero ese é un elemento tamén entendemos que interesante e sobre todo garantista, non? A lei é bastante sinxela, foi moi complicado chegar ao texto final, pero o que teño que decir é que houve moitísimas aportacións, intentamos recollelas todas, e ao final pois esperemos que haxa un texto que sexa útil, pois para que esta provincia, neste caso, estamos en Ourense, sempre o recordo porque é importante, estamos falando dunha das provincias termais máis relevantes, a segunda cidade de toda Europa que ten máis aproveitamento mineiro medicinais é a cidade de Ourense. Na provincia hai 7 balnearios, hai toda unha serie de infraestructuras desde o punto de vista termal que configuran e que dan sentido a que Ourense sexa pois a provincia termal de referencia, e que, polo tanto, tiña sentido pois que poderamos presentar este texto aquí, que eu agradezo, e que eu, vicepresidente, me poño a disposición de todo o Consello para as consultas e as achegas que se poden trasladar. Moi ben, moitas grazas, conselleiro. Seguindo o corte. Se me escoita desde aí, sí? Escoítame? Sí. Bueno, señor vicepresidente, señor conselleiro, directora xeral de Turismo, delegada da Xunta, señor reitor, alcaldesas, alcaldes, empresarios, xente do mundo termal, benvidos. Vamos facer unha presentación moi sintética porque o plan saben que é moi extenso, van moito tempo e van moitas medidas, pero polo menos para ter unha idea xeral que permita despois complementar coas súas propostas en que situación nos atopamos, non?
Si lembran, tiñamos un cadro xeral aprobado neste plan Ourense Provincia Termal promovido pola Xunta de Galicia e a Deputación de Ourense, unha primeira parte de planificación termal que tiña que ver coa clasificación e definición de oferta. Sempre lle decimos ao conselleiro nas reunións previas e outro día que esta era a medida un do plan, que era importante poder poñer orden, regular como se xestionan os usos lúdicos das augas termais. Por eso estábamos o doble de agradecidos, sabendo a complexidade. Outros plans tiñan que ver co termalismo en Galicia, co plan especial de Fontenova Cabreiroá, verán que están en diversa fase de desenvolvemento. O Consello Termal Ourensán, que vimos de abrir agora, pero que xa tivo varias reunións. Tamén o programa de termalismo senior da Xunta e estender e ampliar o inserso naquele momento pelexando por ter máis plazas dentro da tarta nacional que se conseguiu, aínda que é un tema que se sigue a traballar. Dentro de todas estas, temos que destacar claramente a proposta da legislación que o conselleiro nos ven de comentar, as reunións diversas do Consello Termal, pero tamén outras accións como programas de termalismo social que se están a desenvolver na Eurocidade. Temos aquí ao representante da Eurocidade, Xaves Berín, pero tamén todo o traballo de desenvolvemento de termalismo social e outros proxectos que teñen moito que ver con isto, como Raya Termal, do que se ven de celebrar o Congreso. Noraboa a Cerdeira polo traballo destes días pasados, e tamén os proxectos que se están a desenvolver en esta idea de crear unha cooperación coa fronteira. Si saltáramos ás infraestructuras termais, temos algunhas obras xa finalizadas como o Balneario de Cortegada, Caldas de Partovia, outras en trámite como Punxín, Prexegueiro e o de Layas, que falaremos máis adiante. O tema da viñoterapia en Leiro, as ecocaldas de Lobios, das que hai algúns avances, pero ainda nos queda por chegar a ese obxecto final. Especialmente importante o tema do parador de Berín. Lembrolles que cando empezábamos co plan todavía se estaba a barallar esa posibilidade e o parador era unha exitosa realidade no día de hoxe. O tema da sinalización das vilas termais, unha singularidade galega moi comentada, por certo, ese valor que ten sinalar todas as enclaves termais. O tema da Q de calidade e despois o auga aurea ourensana co gran balneario ourensano e as caldas de Bande, do que falaremos tamén un poquinho máis adiante. Tamén dentro de infraestructuras termais estaba o acceso ao Parque Industrial de Cabreiroá. Saben que para poder desbloquear as accións de recuperación do balneario de Cabreiroá é imprescindible eliminar o tráfico de trailers e grandes camións dentro da planta. Para eso xa existe un proxecto de novo acceso que se ten que coordinar coas tres administracións. A ruta da auga desde Berín hasta a fronteira, que está complementada e sobre a que se están a crear produtos turísticos, as melloras no acceso a Layas, tamén as melloras acceso a Lobios a ruta de Río Caldo, a área de autocaravanas en Cenlle que se propoñía, outros temas pendentes como poden ser os apeadeiros do tren, a promoción do tren turístico, o tren da Beira do Miño, que si non exactamente si ten moito que ver con todo o programa que veremos despois do tren de balnearios. Falábase de un transporte alternativo en catamarán, que é un tema pendente, aínda que hai estudios ao respecto, e tamén o tema das bicicletas, no que xa hai proxectos e propostas que están sobre a mesa para o seu desenvolvemento coa Confederación Hidrográfica. Entre outras obras, Caldas de Partovia, a renovación de Cortegada que sigue, o spa de viñoterapia de Leiro e a imaxen da páxina web de paradores co novo parador ou a nova ubicación na Torre de Monterrey, pero tamén a ruta termal de auga, a sinalización ou a área de caravanas de Cenlle que antes comentábamos. Tamén infraestructuras e aparecían recollido como unha demanda o albergue de peregrinos, o novo albergue de peregrinos de Ourense, ou intervencións en paralelo de concellos como de Berín na dinamización ou aproveitamento dos restos do balneario de Caldeliñas. Tamén o asunto de Carballiño, existe xa por fin un proxecto, parece que é aprobado por Patrimonio, existe xa un primeiro paso importantísimo para poder desenvolver ese balneario, aínda que coa propiedade privada temos topado e buscaránse, imagino, falamos co alcalde de solucións. Punxín, que está preparando unha nova área de acceso público ao Bañiño. Monterrey, que finaliza a intervención en requeixo de presentación ou de facilitación da visita. Bande, que sigue a traballar coa bella escola de Obaño para crear plazas hoteleiras. Ou Fontenova, coa achega dese espacio verde en torno a outra gran instalación termal de Fontenova, perdón. Dos parques acuáticos de Ourense saben a noticia recente de que non só un, sino que poidan ser dous, tanto un na cidade de Ourense ou no término municipal en torno a Untes, que podría ser o primeiro parque acuático de auga termal que se coñece, e tamén a outra solución de parque acuático pensada para Monterrey na contorna.
En canto a produtos termais, a lista era moi extensa, e a diferencia vai a ser en que, se non os mismos, outras derivadas en produtos termais se teñen producido, e podemos ver algúns relacionados co ferrocarril, outros relacionados coas actividades deportivas, outros relacionados co viño, que, como digo, se non son exactamente os mesmos, si en canto a produtos termais si se teñen desenvolvido máis incluso dos que originalmente se pensaron. Igual que os produtos termais detallados, que se non son exactamente con estas denominacións, nomes ou propostas, si hai máis produtos termais, aínda que con outras orientacións. Temos que destacar un que é singular. Volvo a mirar a Cerdeira pola súa responsabilidade, que todo este proxecto que ten que ver co tren, non? Aquí el poderá comentar despois esa cifra de 400 do primeiro ano, 444 me parece que decías, a máis de 4.000 este ano, penso que é unha mostra dese éxito, pero sobre todo, por eso esa idea de grafialo, como Ourense pode chegar a todo o Estado español, sacar partido dunhas instalacións ferroviarias, etc. Penso que un éxito claro, e non só eso, no exterior da provincia en España e no exterior en Europa, esta idea está a ser estudiada ou analizada por ver se se pode implantar a outras escalas. A problemática do ferrocarril en España non é única, sucede en toda Europa, e esa idea de reconectar o orixen, os trenes e os ferrocarriles nacen a vez que os balnearios. Lembren que os grandes balnearios nacen porque teñen acceso, porque teñen un ferrocarril. A idea non só de prestar o servicio, sino de recuperar a consciencia dese primeiro produto turístico. Hai agora outra cara desa conciencia que Tomás Cook, que está pasando con el, que tuvo que ver con ese nacemento, pero, como digo, este é un proxecto estrela moi valioso. Estarían aqueles derivados co turismo deportivo do CERLAC, estaría o Xeres Thermal Bike, etc. Este recentemente presentado en Termatalia dos plans biosaludables de Chaves Verín na Ourencidade, outros que teñen que ver coa ruta termal de auga. Primeiro se fai a ruta, despois se crean produtos e servicios, e un último que está pendente de presentar en torno ao Encoro, que é o produto turístico tamén relacionado co termalismo de Bande, Lobeira e Muiños. Como digo, hai non exactamente os mesmos que se deseñaron, pero si hai máis produtos turísticos dos que originalmente se pensaron. En canto a coñecemento termal, o que ven, como comentamos, en ese verde máis oscuro son aqueles que se consideran executados, outros que están en distintas fases de desenvolvemento, que é o verde, e os que aparecen en blanco, que son os que están pendentes de completar ou de desenvolver. Como ven, hai unha aplicación mayoritaria, e dentro deles, por intentar esa brevedade, seguramente o máis visible, falando co reitor, o novo edificio, que terá un papel moi importante nos temas de formación, divulgación e investigación relacionados coa auga. Tamén esa celebración do 10º aniversario do máster de Turismo Termal Orixinal e agora de Turismo Termal e de Interior da Universidade, pero tamén outros traballos apoiados pola Deputación, como pode ser ese curso sobre water ages, sobre as edades da auga, que se desenvolveu na Eurocidade no ano 2017, e, como non, este libro que volvemos a presentar de novo, que na imaxen que ven aí na presentación en Madrid o pasado ano, e que foi outra vez presentado a investidores e inversores no marco de Termatalia pola diputada de Termalismo Ana Villarino. E outro dos aspectos menores, simbólicos si queren, pero tamén importante en canto a comunicación, é que por fin o Festival de Cine de Ourense vai ter un apartado específico dedicado ao mundo da auga e do termalismo, que é ese cine e auga, no que van a proxectarse películas que poden ter ou memorias termais ou relacionados co mundo da auga que caracteriza a provincia, non? Tamén temas de cursos, de diversos temas de formación relacionados, como que ven na imaxen da esquerda. Tamén aplicacións dese coñecemento, neste caso para sacar adiante esas botellas de spray de auga de Caldeliñas que está intentando promover o Concello de Verín. Temas relacionados tamén co doutor Míguez, lembren a entrega dese título de fillo predilecto da provincia, o nome exacto, coa súa dona e coa súa filla, ou outras actividades relacionadas co mundo da gastronomía, e o que é máis importante, que dai ao final, e que é o máis relevante de todos, que é os estudios levados a cabo para valorar a calidade e cantidade de augas das que se dispón no meollo, no centro histórico da cidade, en torno ás burgas, non? Dispoñer ou coñecer de que recursos partimos para poder desenvolver ese proxecto termal. En promoción termal tamén hai propostas, unhas exactamente desenvoltas, outras que foron variando en función da evolución do tempo. Unhas teñen que ver co marco galego, outras co marco estatal, e xa varias co marco internacional, sexa en Europa a través da Asociación Europea de Cidades Históricas Termais, ou sexa a nivel máis global en función das accións de Termatalia. En promoción mantíñase actividades relacionadas co mundo do deporte, en moi diversas fórmulas,
lembren esa volta ciclista que se titulaba Termal, vale? Que significou para moitos españoles coñecer que existía un termalismo ourensán, pero tamén a través de distintas actividades deportivas, non teremos aquí todas porque hai moitas formas de promoción relacionadas co termalismo ourense. Unha de actualidade, saben que estáse a beber no Festival de Cine de San Sebastián auga ourensana co patrocinio de Cabreiroa con esa etiqueta especial pensada para o Festival Internacional de Cine. Non é a primeira vez que fan, pero o mellor neste caso foi máis coñecido, máis reseñable, non? Actos como a celebración da Asamblea Xeral da European Historical Thermal Town Association, e a imaxen que ven na esquerda no Concello de Ourense, as actividades de Termatalia, non vexo a Aima por aquí, felicidades a Aima por sobrevivir a Termatalia polo esforzo desempeñado, polo dificilísimo que é levar adiante a feira, e a reunión reciente de constitución dos concellos termais, que nos acompaña o conselleiro presentando a lei, ou outras como esta visita institucional ao Concello de Baz, para conocer un pouco todo o proceso de evolución de Baz desde o seu decaimento, recuperación e o éxito actual, non? En resumen, moi acelerado, aí teñen un cadro de o que eran o número de propostas do plan aprobado, o que está executado con distintas intensidades e que está en desenvolvemento o estudo. A realidade é que se facemos contas, temos un 78% das propostas que se mencionaron ou executadas ou en vías de execución. Pero isto tamén ten outra cara, hai cousas que non están feitas e hai unha en especial simbólica que é a dichosa piscina termal, a que eu me sinto en parte responsable e que por un tema técnico está parado, esperemos que algún día poda ser refeito entre temas técnicos e de administracións, pero imaginen o entorno. Eu penso que a foto explica bastante ben por que a piscina termal debería estar aí, por caudal, temperatura, posición, e non estamos a falar de lobios ou do sitio, estamos a falar do que isto aportaría como singularidade á provincia. Eso é Ourense, eso é o que é singularidade ourensana, en cada punto, en cada sitio, haberá que sacar partido dos valores que temos. Eu sigo pensando que é posible, houve algún atranco técnico, esperemos que nesta nova xeira sexa posible levar adiante. Pero hai unha que é vital e fundamental, que é o Gran Balneario Ourensán. Aquí hai unha formulación en forma de maquetas de como podría ser, tal como está aprobado na última etapa de urbanismo de detalle, ese conxunto de hotel, termas, servicios, etc., que non é máis que volver aos clásicos e lembrar o que no ano 28 a xeración nos quixo ter para Ourense, que era un gran hotel balneario. Esa é a grande asignatura pendiente, ese é o reto que temos por diante, o que teñen ustedes, nós, todos, e o que pode facer cambiar as cousas. Hai grandes e maravillosos hotéis balnearios na provincia, hai unha oferta termal espallada por toda a provincia, pero ustedes comprenderán comigo que se non temos un fito, un espacio termal conectado co médico, cos servicios, coas utilidades, etc., estamos perdendo gran parte das posibilidades de futuro, e ese é o gran reto que enfrentamos nos próximos anos, non? Pedíame Rosendo que acabara con isto, acabara eu a miña parte para despois darlles o turno de preguntas, para que vexan tamén como nos ven fora. Este é o vídeo co que se presenta a provincia de Ourense cara ao exterior, vale? Presentouse outro día en Termatalia, parece que tuvo algún interés e volvemos a proxectarlo para que sepan como nos recoñecen fora de Ourense.
Creo que a banda de gaitas de Ourense xa coñecen, entonces vamos a resumir co permiso do seu director. Nada máis, moitas gracias. Vicepresidente, como queiras. Pois moitas grazas, Mario. E unha vez as exposicións do conselleiro de Francisco Conde e do responsable do plan de Mario Crecente, o protagonista son vostedes. Por lo tanto, abrimos un turno de preguntas a todos os aquí asistentes, todos os membros do Consello Termal Ourensán. Por lo tanto, quen queira romper o xelo, que comence. Sempre o primeiro é o que máis se fai esperar, despois xa veñen seguro que rodaos todos. A ver, venga, o meu profesor don José Carro Otero. Neste caso represento non a miña persoa, senón a Real Academia de Medicina de Galicia, creada no ano 1831. Naquela época a hidroloxía médica estaba en forza dentro das posibilidades do momento. E a Academia tiña entre as súas obrigas impulsala, de maneira que as súas competencias eran amplísimas no sentido garantista de que se fixeran as cousas ben, nun tempo en que era fácil hasta falsificar os títulos profesionais, refírome aos títulos de médico. A Academia provía os directores dos balnearios, supervisaba as memorias de actividade anual dos balnearios a aquel nivel e naturalmente dábaselle a capacidade hidrolóxico-terapéutica a importancia que a falta de recursos farmacolóxicos e cirúrxicos determinaba. No momento en que se incrementa a terapéutica química en cantidad e eficacia e aparecen fármacos case que maravillosos como son as sulfamidas, os antibióticos e outras moitas cousas. Por exemplo, algunhas fontes ferroxinosas tiñan naquela altura un valor singularísimo a pesar do aspecto e do sabor espantoso das aguas, porque non había preparados férricos para administrar de maneira farmacolóxica, farmacéutica, pois fixo que para nós a actividade balnear fora de primeiro nivel até hai 40 anos. Vivemos a queda da importancia da hidroloxía médica por mor das guerras, entre elas a Guerra Civil Española, outras cousas, os novos recursos terapéuticos, etc. Pero hasta ese momento a propia Academia tiña na súa infraestructura operativa unha comisión de termalismo e ela era o amparo técnico ao que se elevaban as cuestións. De tal maneira que, aínda que despois as cousas evoluíron de outra maneira, pois mantívose ese interés que foi gravemente necesario á volta dos anos 60, 70, porque a queda da hidroloxía foi terrible. Algún caso, como o de Mondariz, acompañado por unha catástrofe incendiaria que desfixo o que era o barco insignia dos balnearios galegos. E entonces caeu tamén, é curioso, o ensino da hidroloxía médica na facultade de Medicina. Non había máis que unha, Santiago. Había unha asignatura específica en terceiro curso que era a terapéutica física. Nela figuraba a hidroloxía.
Iso funcionou moi ben ata os anos 30 e tantos, e caíu depois da morte dun persoeiro médico notable, catedrático de farmacoloxía e terapéutica física, tamén decano da facultade, don Antonio Novo Campelo, que era médico de Baños, ademais, por tanto que tiña presente nos seus brans Baños de Molgas, donde el deixou miles de historias clínicas perfectamente redactadas, que por desgracia se perderon cando aí había un cuantitativo a estudiar para facer cousas moi grande. Non se ensinou nada de terapéutica física. Eu mesmo, que non son da prehistoria, non tive ninguna sola hora de esa asignatura. Por ese motivo, na década dos 70, vendo o problema, eu, a título persoal, como profesor da facultade, encargado da historia da medicina, entendín que, sendo os tratamentos hidroterápicos tan fortes na época romana e con vestixios notorios, co pretexto de ensinar aos rapaces as ruínas romanas, que en algún caso existían aínda con funcionalidade, o caso de Lugo e outros lugares, comecei a levar aos alumnos de Historia da Medicina a visitar balnearios. E facíamos sesións monográficas que duraban un día. E esas sesións monográficas, os alumnos viñan voluntarios, falábamos cas direccións respectivas e pactábase que iban a disponibilizar para nós unha habitación doada, un salón, para ter unha mañán de conferencias teóricas. E esas conferencias teóricas tiñan 3 pés. A cura hidrolóxica, en que consiste? E como é que se forman as aguas minero-medicinais. Segundo, de que maneira se aplican esas técnicas. E terceiro, cal é a especificidade do balneario que se visita. Porque, evidentemente, en virtud das súas peculiaridades, é para isto ou para aquelo na indicación terapéutica. Logo almorzábamos, descansábamos, todo isto con coloquio moi intenso, solían durar de 10 da mañán a 2, e pola tarde, con pequeno repouso postprandial, tiñamos unha sesión práctica no balneario donde os alumnos previamente advertidos, aqueles que querían para participar nesa práctica, levaban os bañadores precisos, uns facían de terapeutas apoiados polos empregados do balneario, os outros facían de doentes. E desa maneira recibían as duchas nasales, as duchas Vichy, o pasado das diversas etapas nas saunas, os baños, as masaxes, os Niágara, todo. E sucedía que ao voltar a casa, todos aqueles que foran pacientes quedaban dormidos. De maneira que o efecto xeral, vamos a decir relaxante, non en enfermos, era notorio. E isto foi bastante importante. Comenzou así, de maneira que, pasado o tempo, rematouse na creación dunha cátedra que hoxe existe, que é opcional, Balnearios Facultade de Medicina de Santiago, e que veu a sustituir isto. E eu digo, non vou facer valoracións, pero, polo de pronto, os alumnos sentían que aquelo estaba no
programa da formación médica. Porque antes a xente pensaba, se isto non nos lo enseñan na facultade, é que isto non sirve para nada. E cando as persoas suxerían aos seus médicos, entón, señor doutor, non sería bo que fora un balneario, e deixese de señora María, toma estas pilulas que tal, que unha por cada 8 horas e tal. Porque evidentemente o balneario tiña os custos. Explicábamos moi ben nesa sesión monográfica que a cura debía ter un tempo, que non era aquelo de chegar, bañarse unha vez, marchar e xa está. Coñecín a un persoeiro de Santiago que tomaba todos os anos a súa cura terapéutica en Carballiño con agua de bebida, a cura hidropínica, e iso que facía, chegaba pola mañán e cada súa media hora tomaba un vaso de agua, de maneira que ao acabar o día xa voltaba para Santiago de Santiago, pois estaba feita a cura. Eso non. O balneario precisa, ten os días de reacción, un tempo. E por iso ten uns custos, e por iso ten que ter hoteles ben sellados. E os hoteles teñen que estar inversións, actualización, ao socaire do día. Porque a xente, cando sale de casa, non quer ir a peor. E isto exixe unha serie de cousas. E, por tanto, hai que meter na cabeza das persoas que teñen que pagar polo custo material das curas e a exixencia dos baños impolutos, desinfectados, os pés, as roupas de baño, e, ademais, si posible, que a cura teña un tempo de permanencia para o repouso que se ten que facer cada día, etc. E hasta para salir do ambiente psíquico, social no que están, que moitas veces os problemas radican aí. De maneira que a Academia de Medicina, consciente desa súa responsabilidade histórica, fixo hasta hai poucos anos unha segunda iniciativa variante da primeira, que foi organizar o mesmo, porque claro, a xente ao que vai dirixido o asunto non ten toda a disponibilidade que nos gustaría. Organizar unha sesión monográfica ben aproveitada para médicos, para os médicos da zona, neste caso os médicos da provincia de Ourense. Entonces, eso teríase que pensar con calma, que eles propios coñezan os seus potenciales e acrediten tamén neles. E aí faría falta unha colaboración, Diputación Provincial, Consello Termal, os organismos oficiais que coparticipen nas financiacións preceptivas, a elección dos conferenciantes máis doados e logo facer os tales cursos de maneira que sean cursos validados por puntuacións para que podan ter unha presencia curricular, senón a xente non vai. E facer de maneira que aprendan, non que estén ali papando moscas, sin exámenes, sin probas de ninguna clase, marchen como viñeron. Porque ás veces a xente entende que basta con ir a estar sentado así, iso non sirve para nada. Ten que ser unha actuación activa. Con isto que quero decir que a Academia de Medicina, que ten o compromiso de velar pola actuación mellor da medicina galega, está disponible a tales efectos. Por tanto, que o saiban, sinto non haber podido estar en Termatalia, porque nese día tiñamos a responsabilidade de abrir unha conferencia inaugural que eu mesmo pronunciei, o Congreso Internacional que organizou a SOMEGA, Asociación de Médicos Galegos, en Madrid, traendo a todos aqueles médicos galegos residentes ou exercentes noutras partes do mundo, que se fixo con notable eficacia. De maneira tamén aí houbera sido un momento oportuno para facer unha difusión da nosa capacidade balnearia. E nada máis, moitas gracias. Moitas grazas, profesor, meu profesor, presidente da Real Academia de Medicina de Galicia, que lonxe de perder facultades as mantén, sí señor.
Máis preguntas, se poden ser un poquinho máis cortas tamén, e así poden falar todos. Sí. Preséntate así. Sí, hola, bo día, son Pablo Rivera da Agrupación Europea de Cooperación Territorial Eurocidade de Chaves Verín. Tócame un pouco defender a componente transfronteriza sendo a única AECT, a única agrupación europea da provincia de Ourense. Antes de nada, gostaríame felicitar a Diputación de Ourense, ao Dr. Mario Crecente, pola execución do plan e a todos os que contribuíron a ela, e tamén decir que hai que impulsar a cooperación co norte de Portugal. Estamos nunha provincia que é a provincia con máis recursos de agua medicinais de España, pero ao outro lado da raya tamén temos o norte de Portugal con a maior cantidade de recursos termais e de agua de todo o país de Portugal. Por lo tanto, esas complementariedades, esas sinerxias que nos pode facer máis competitivos en destinos no exterior en Europa, eu creo que hai produtos como o golf, o termalismo, o turismo activo que deben de complementarse, deben de mirarse non de costas, senón co factor de complementariedade. Felicito tamén o proxecto Raya Termal. Estes días en Termatalia a xente preguntábame moito a min polo proxecto Raya Termal. Eu tiña que explicar que os socios deste proxecto son a Confederación Hidrográfica Miño-Sil, a Diputación de Ourense e municipios de ambos lados da raya, e que o río Támega, porque a Raya Termal chega ata o Támega, o río Támega é un río que pertence á Confederación Hidrográfica do Duero, que a sede está en Valladolid, por lo tanto é un espacio non elexible polo Interreg PodTec. Pero é importante que esta raya termal se constitúa como unha marca turística entre Ourense e o norte de Portugal, e que estes produtos de agua venen a estar enfocados na cooperación transfronteriza, pois acaben por poder comercializarse, paquetizarse, para que así sexan máis competitivos. Nada máis, é un papel que hai que defender, o da cooperación transfronteriza. Eu creo que é un activo neste plan ourensán termal, e aquí o deixo. De acordo? Moitas gracias. Pablo, ti o dixeches, fixeche o rogo, e así o deixas constar que é un dos traballos que fai esta Diputación, como o da Raya Termal, como se demostrou nos últimos días, que por certo coincidiu en un día con Termatalia, tamén a veces se solapou, casualmente foi, non, José Juan? Tan é certo que estiven ali presente contigo e con Sacarneiros. Máis preguntas? Non hai máis rogo nem máis preguntas? Non? Bueno, o vídeo, por favor. Vicepresido de Galicia, e a miña pregunta con respecto a este tema é que este anteproxecto de momento aínda non convertido en proxecto definitivo e executable, de que tempo estamos a falar en Galicia, de que tempo estamos a falar para que isto sexa xa definitivamente unha realidade de futuro? Esta pregunta formulo ya ao conselleiro. A toma en consideración da lei no Parlamento será no próximo pleno, co cual estamos a falar creo que do martes 8, e a partir de aí xa se desenvolverá a comisión coa presentación de enmendas, etc.,
eu o cálculo parlamentario non o teño nestes momentos, pero estamos a falar que con toda a seguridade neste período de sesións aprobarase a lei, por lo tanto entrará en vigor de forma inmediata. Os establecementos actuais terán un ano para a súa regularización, por lo tanto hai un período transitorio solo para os establecementos actuais. As novas iniciativas, pois a partir da entrada en vigor da lei automáticamente xa terán que cumplir. Bueno, pois entonces me corresponde a min pechar este acto agradecendo-vos a presencia de todos vos e para deixar constancia, como non, que a redacción do Plan Ourense Provincia Termal foi a culminación das iniciativas para valorización e dinamización do patrimonio termal da nosa provincia, da provincia de Ourense, que se viñan sucedendo desde diversos ámbitos de acción ao longo das últimas décadas. O plan, a través das súas 71 propostas, 75 considerando as propostas subdivididas en varias actuacións, fixábanse como un obxectivo central o de poñer en valor turístico os recursos naturais e culturais de Ourense, estruturando a oferta, os recursos e os servizos de tal modo que conduzan á creación do destino Ourense Provincia Termal. O obxectivo que hoxe, a pouco máis de un ano de que finalice o horizonte temporal do plan, podemos dicir que se acadou. Tal e como sinalou o responsable da redacción do plan, Mario Crecente, alrededor de 80% das medidas están implantadas ou en proceso de execución. A esta cifra hai que engadir outras moitas iniciativas e oportunidades que xurdiron en paralelo ao plan e que contribuíron á dinamización da oferta termal de Ourense. A apertura de novas instalacións, as normativas e os plans, os novos produtos turísticos e termais, o éxito do programa do termalismo social ou recentemente estreada a presidencia da Asociación Europea de Cidades Históricas Termais son só algúns dos logros do plan que nos fan mirar cara ao futuro con moito optimismo. 2020 será un ano de grandes retos non só pola culminación do plan, senón porque no 2021 está chamado a ser un ano clave no turismo en Galicia. Nada, estarás de acordo comigo, polo menos en isto. Isto é seguro. O ano santo xacobeo, a chegada da alta velocidade do AVE e a posible recoñecemento da Ribeira Sacra como patrimonio mundial son tres fitos que marcarán esa anualidade 2021. A ela debemos chegar cos deberes feitos, só así poderemos optimizar esa gran oportunidade que representa para a consolidación de Ourense como provincia termal. A tal fin, son varios os retos específicos que temos e debemos abordar. Entre eles, hoxe me gustaría chamar a atención en tres deles. Primeiro, xa se dixo aquí, a piscina termal, unhas das apostas máis firmes e fortes do Plan Ourense Provincia Termal e que está pendente dunha solución, digamos, técnica e que faga viable o seu desenvolvemento. En segundo lugar, a recuperación do patrimonio termal da provincia que está hoxe inactivo para o uso de saúde, cultural e turístico e que se recolle no libro Ourense, a provincia termal que estamos e teñen vostedes ao seu cargo. En terceiro lugar, a construción dun hotel balneario da cidade de Ourense. Cantos anos levamos reivindicando a construción dun hotel balneario nesta cidade que serva para establecemento de referencia e que permitirá á cidade facer visible a súa condición de capital termal, non só de Galicia, senón tamén de España en Ourense. Eu mesmo son testigo que cando fun candidato á alcaldía desta cidade dicíamos un hotel termal para que cando chegue o AVE non nos colla desprevenidos. Me parece que este paso, ou xa ya me equivoque, vai estar antes o AVE que ese hotel termal. O xa ya me equivoque.
temos e debemos estar preparados para a chegada do AVE. Non vai ser todo hotel termal, pero sí que vai ser un gran salvavidas. A Diputación mantén o seu compromiso co plan, pero é preciso que todos estemos sumando. Agora se leva moita a palabra sumando, sumar, pois aquí tamén temos que sumar os nosos esforzos. Así, esta legislatura definitiva será e podremos desenvolver os proxectos que temos por diante a través da cooperación, colaboración entre os concellos. Sempre dicimos, por boca do noso presidente Manuel Baltar, a palabra cooperación, esa palabra fetiche que temos aquí, onde en este caso a Diputación e a Xunta de Galicia reclamando ao Estado e a Europa o seu apoio para facer de Ourense o destino termal por excelencia e dotar a capital dese gran balneario que se merece. Non deixemos de pronunciar esta palabra. O gran hotel balneario que se merece a cidade de Ourense, que sería un hotel para a cidade, pero tamén para a provincia. Chegado aquí, rematamos o acto e moitas grazas.